Faltan aproximadamente 8 horas para a toma de posesión, para a ceremonia de Joe Biden, novo presidente dos Estados Unidos de América. Falamos co profesor da Universidade de Chicago, Noel Blanco. Bos días. Buenos días, Quique, ¿cómo estás? A toma de posesión de Biden vai significar un novo capítulo, pechar o capítulo que encarnou Donald Trump, ou Trump aínda vai dar batalla? Bueno, significa o fin da presidencia, significa a fin da presidencia de Trump. No, digamos, no comentariado político estadounidense existen dúas posicións ao respecto, non? Existe unha posición, digamos, máis centrista que considera que o trumpismo foi unha especie de momento excepcional e que a elección de Biden supón un regreso á normalidade, que polo tanto debe ser celebrado, e a verdade é que todo o mundo coido, eu polo menos todo o mundo está moi contento de que Trump desapareza da ecuación política. Por outra banda, moita xente que está próxima á esquerda, que é a posición política na que eu me identificaría, ten unha certa desconfianza, porque a pesar de que Trump marche, digamos, o magma de desesperación social, digamos, de miseria e de reaccionarismo que foron os catalizadores da súa elección hai 4 anos, as condicións de posibilidade que fixeron a Trump presidente non van desaparecer, e non semella que Biden teña interés en realmente propoñer medidas de carácter radical para atallar eses males sociais. Precisamente hoxe falamos dun libro que parece moi acaído para a xornada de hoxe, polo menos polo seu título, Los fines de la historia, de Perry Anderson. Teño entendido que este libro ven ser un eco dos debates suscitados por Francis Fukuyama en 1989 co libro El fin de la historia y el último hombre, libro que conseguiu unha repercusión mundial. Pois este libro do que falamos hoxe, de Perry Anderson, fai unha revisión crítica das teses de Fukuyama. En que sentido, Noel? Que propoñía Fukuyama e que propón Anderson? Mira, para comezar, teño que facer unha confesión, e é que, claro, eu intento como ler cousas, pero son cousas que un lee cando un está lendo novelas ou cousas así, son cousas que leo antes de ir para a cama, non? Entón, como xa estou con estas sesións que facemos de crítica literaria, xa estou como tirando de fondo de armario, e ademais este é un libro que teño que ler profesionalmente, que lle encarguei a lectura aos meus alumnos. E cando lín, normalmente, claro, os meus alumnos leen prosa académica, cousas moi aburridas para os ointes de Radio Fene, pero este libro, curiosamente, que eu nunca lera, é un libro moi entretido e moi interesante. Entón, é un libro que, como ti dis, foi feito ou foi escrito nun momento histórico determinado, nun momento que tamén ten moito que ver con noso, que é o momento do fin da Unión Soviética, da caída do muro de Berlín en 1989, e con este personaxe, Francis Fukuyama, que escribiu un libro que entón tivo unha enorme repercusión, como ti dis, que se chamou entón A fin da historia, e Fukuyama era un intelectual conservador que, digamos, vía un triunfo da democracia liberal representada polo bloque estadounidense, coa fin da Unión Soviética e coa fin do experimento do comunismo real, unha especie digamos, pois sí, de fin da historia, de sensación de que existiu durante o século XX todo un conflicto entre
digamos, entre o bloque capitalista e o bloque comunista, e que en última instancia ese conflicto resolveuse no ano 1979. E Fukuyama, que é un intelectual, unha persoa moi intelixente, a pesar de ser un intelectual conservador, porque unha cousa non ten lo cortés no quita lo valiente, unha cousa non ten nada que ver co outra, realmente entón fixo a moita xente pensar nesta idea do fin da historia, nesta idea de que hai momentos de triunfalismo histórico que por determinados motivos levan a intelectuais a pensar que existe un momento no que a progresión histórica chegou a fin, no? E Perry Anderson, que é un intelectual vinculado á nova esquerda dos anos 60, un personaxe que aínda está vivo, sigue escribindo. Para os ointes que estean interesados, hai un destes programas que facía o que agora é vicesecretario, perdón, Dios mío, vicepresidente do goberno, Pablo Iglesias, de Podemos, facía este programa por YouTube que se chama La Tuerca, onde entrevistaba a xente coa que falaba, intelectuais ou persoas de diferente condición, e Perry Anderson é unha das persoas coas que fala. Perry Anderson, en realidade, el non o entrevista, sino que Perry Anderson mesmo entrevista a Pablo Iglesias, porque como unha especie de persoa que está moi interesada na política internacional, ¿no? Escribiu, por exemplo, un artigo longuísimo e fascinante sobre a figura de Bolsonaro en Brasil nos últimos anos. E entón Perry Anderson está super interesado en ver dende a esquerda esta idea de triunfalismo dos anos 90, o que agora se chama o momento unipolar, o momento de triunfo estadounidense, e que coido que é interesante agora neste momento no que se está definindo un novo bloque, ou o que se chama unha nova guerra fría entre Estados Unidos e China, na que Europa está un pouco no medio. Coido que é interesante revisitar a posición de Perry Anderson. Anderson advierte: a historia non chegou ao seu final, sexa feliz ou infeliz. Que ven decir? Que esa visión que se tiña nos anos 90 era unha visión triunfalista. Era unha visión basada nun momento excepcional e el a asocia a outros momentos excepcionais, non? El ve a unha figura como Hegel e a extensión do Estado prusiano, ou ve a un intelectual franco-ruso, Alexandre Koyev, digamos, a aparición das primeiras grandes estructuras europeas, por citar a dous tipos dos que el fala, no seu libro ve como esa especie de idea da fin da historia sempre coagular nestas persoas que pensan agora todos os conflitos se resolveron e xa chegamos a un modo de organización política perfecto. E esa é unha raíz de pensamento antidialéctica que el pensa que nunca funciona. Os conflictos entre diferentes clases, entre diferentes segmentos da poboación, sempre están facendo a roda da historia xirar, aínda que non o pensemos. Aínda que entón parecía que non estaba sucedendo nada e que todo transcurría placidamente e todo o mundo digamos participaba desta especie de momento monocultural no que un gran segmento da poboación, que sei eu, en España, pois por exemplo, votaba o Partido Socialista ou lía El País, e se vellaba que todos os conflitos sociais estaban máis ou menos, se non resoltos, polo menos pacificados. Perry Anderson quere dicir xa a principios dos 90, cando escribiu este libro, aínda que en español foi publicado no 96, xa estaba advertindo que non hai fin da historia, que é unha que dicir que esa idea de fin da historia é unha fantasía. Moitas grazas, Noel Blanco, profesor da Universidade de Chicago, por acompañarnos nesta viaxe polos libros. Moitas grazas. Grazas a ti, Quique.